No ser humano todo ten que ser fermoso. Elena é fermosa sen discusión. Pero a súa vida redúcese a comer, beber, pasear, enfeitizarnos a todos coa súa fermosura e nada máis. Vin para ver o seu home, díxome que estaba moi doente, pero resulta que está como un buxo. En fin, teño que marchar. Se algunha vez me quere visitar, teño un xardín exemplar e un viveiro que non atopa en toda a bisbarra. Si, gústame moito os bosques. Son médico, pero só Deus sabe cal é a nosa verdadeira vocación. O médico ten un rostro interesante. A Sonia gusta e está enamorada del. Eu entendo. Ten razón o doutor. Todos vós arrasades os bosques dun xeito insensato e pronto non quedará nada sobre a terra. E coa mesma insensatez destruídes o home. E pronto, grazas a vós, non quedará nin fidelidade, nin pureza, nin capacidade de entrega. Por que non podes mirar con indiferenza a unha muller que non é a vosa? Porque ten razón o doutor. En todos vós aniña o demo da destrucción. Non me mires así, déixame en paz. Estás borracho. Antes non bebías. Abúrrome contigo. Déixame. Como te vou a mirar de outro xeito se te amo? Ti és a miña vida, a miña xuventude. Xa sei que as miñas posibilidades de reciprocidade son nimias. Déixame falarche do meu amor e non me rexeites. E con iso xa son feliz. Teño 49 anos. Poñamos que viva ata os 60. Aínda me quedan 11. É moito tempo. Como vou a vivir eses 11 anos? Con que os encho? Se houbese maneira de vivir dunha forma nova, despertar unha mañá clara e sentir que empezaches a vivir de novo. Que o pasado está esquecido. Esfumado no ar. Empezar unha nova vida. Dime, como se empeza? Desde onde se empeza? Tío Vania, volveches beber co doutor. Os teus anos iso non che convén. Desentendícheste totalmente da herdade. Eu traballo só e quedei de todo sen folgos. Agora o doutor pasa aquí todos os días, pero non me mira, non me ve. Non teño ningunha esperanza. Meu Deus. Moitas veces comezo a falar, miro os ollos. Xa non teño orgullo nin forzas para me deter. Que terrible ser fea. Porque eu sei que son fea. O domingo ao sair da misa escoitei como falaban de min. Unha señora dicía: é boa, xenerosa, mágoa que sexa fea. Fea.